Rianxo acolle o territorial e traineiriñas este fin de semana. Os catro equipos do Barbanza buscarán mañá o pase a final do domingo. Este fin de semana terá lugar unha nova xornada de traineiriñas na comarca do Barbanza. Desta vez será Rianxo o municipio anfitrión que dará cabida ao territorial. Ali durante a xornada de mañá, tanto Cabo de Cruz como Rianxo, Muros e Puebla, buscarán facerse cunha das cinco prazas que dan acceso a final do domingo na categoría masculina. Así mesmo, o Cabo de Cruz e Rianxo farán o mesmo pero na modalidade feminina. Sen embargo, o facer na categoría juvenil por parte do Náutico de Ribeira, Puebla e Cabo de Cruz, permite participar directamente na final do domingo. Cabo de Cruz só farán o masculino e Ribeira e Puebla en ambas categorías. Esta é a parte da Liga Norte. O campeonato galego terá lugar entre os días 21 e 22 en Meira. O campeonato galego terá lugar entre os días 21 e 22 en Meira. E o 28 e o 29 celebrarase o Nacional en Bueu.